o Racing e o Bergantiños. Sí, ademais un resultado que eu creo que abre moito esa pelexa pola primeira posición, porque o Bergantiños estaba a seguir un ritmo absolutamente imparable, con esas, creo que eran 25 de 27 ao principio do campeonato, pois este resultado que lle abre as portas non só ao Racing, senón a moitos outros equipos de achegarse a ese primeiro posto. Todo veu condicionado por ese gol de Pablo Rey, e é que ata cando Pablo Rey non fai un gran golpeo, pois tamén acaba na rede. Creo que o medo escénico dos lanzamentos de Pablo. O Bergantiños tivo as súas, non as aproveitou, noutros moitos partidos pasou exactamente o contrario, e o Racing de Ferrol, que comeza a ser un equipo moi fiable, está a pasar pola parte máis complicada do calendario, empate contra o Compos, victoria en Vilagarcía, victoria contra o Bergantiños, a ver o que fai a vindeira fin de semana diante de Unión Deportiva Ourense. É que esta era unha temporada moi difícil para o Racing, ese período de adaptación lóxico, pero bueno, aí está. O Racing, bueno, eu creo que xa vai correndo velocidade, Claro, por iso digo. Velocidade de cruceiro. O rival do Racing a vindeira fin de semana será